Máis de 1.200 persoas utilizaron o servizo da liña Conecta Rural nos 2 meses que leva en funcionamento. Segundo datos da Deputación de Pontevedra, no mes de maio foron 600 persoas as que se beneficiaron de algunha das 3 liñas de autobús entre o Campo Lameiro, Moraña e Portas en marcha pola Deputación. O servizo estreouse na segunda quincena de abril con 300 pasaxeiros que se duplicaron durante maio para chegar a máis de 600 usuarios. Que tal, saúdos? Nos primeiros días de xuño o servizo xa acumula preto de 300 usuarios máis. Ampliamos de contado agora os titulares. A Comisaría da Policía Nacional de Ribeira incorporará durante o verán 4 novos axentes en prácticas. Buscan reforzar o servizo durante a época estival, cando o municipio rexistra un notable incremento da poboación. O Sindicato Unificado da Policía advirte da necesidade de incrementar o cadro de persoal de xeito definitivo. Xornada de balance en Poio, o alcalde Ángel Moldes asegura que xa levou adiante máis do 90% do seu programa electoral. En canto a investimentos, o rexedor asegura que o municipio ten executadas ou en marcha actuacións cun valor próximo 70 millóns de euros. 20 alumnos iniciaron este venres a súa formación no Obradoiro de Emprego de Boiro. Durante 9 meses impartiránse os módulos de carpintería e xestión forestal a través dun programa teórico-práctico que lles permitirá obter un certificado de profesionalidade. A Xunta inviste neste programa preto de $500,000 de euros. Xa está en marcha o mes da diversidade en Ribadumia. O acto central da programación terá lugar na fin de semana do 20 e 21 de xuño coa Ruada das Gotas. Trátase dun evento que acada xa a súa 8ª edición e que non deixa de medrar. Na parte musical salientan actuacións como a de Sheila Patricia, o Xoán ou El Nido, entre outras propostas. E Meaño vivirá unha edición moi especial da súa Festa do Viño. O evento celebra neste 2026 25 anos de vida. 22 adegas van participar este ano no evento que se vai celebrar os días 17, 18 e 19 de xullo. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos con ese reforzo na Policía Nacional en Ribeira. A Comisaría da Policía Nacional de Ribeira incorporará durante o verán 4 novos axentes en prácticas para reforzar o servizo na época estival, cando o municipio rexistra un notable incremento da poboación. A pesar do apoio que suporán estas 4 prazas, o Sindicato Unificado da Policía advirte da necesidade de incrementar o cadro de persoal de xeito definitivo, posto que na actualidade o catálogo de postos segue fixado en 68, cando a organización sindical estima que sería necesario ampliálo como mínimo ata 80. Lembran ademais que o verán constitúe a época na que a maior parte dos axentes collen vacacións, polo que o impacto real do persoal de prácticas vai ser limitado. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Xornada de balance en Poio, o alcalde Ángel Moldes repasou a súa xestión á fronte do Concello nos últimos 3 anos, un tempo no que, segundo o rexedor, levou adiante máis do 90% do seu programa electoral. En canto a investimentos, Moldes asegurou que o municipio ten executadas ou en marcha actuacións cun valor próximo aos 70 millóns de euros en proxectos como a transformación da PO 308 ou en investimentos asociados ao novo contrato da auga.
Cando se cumpren 3 anos dende a súa chegada á alcaldía, Ángel Moldés fai balance da xestión do seu goberno no Concello de Poio. Segundo o rexedor, actualmente xa executaron máis do 90% do seu programa electoral. Creo que desde o primeiro día fixemos que, en este caso, como un goberno único, cohesionado e con un proxecto moi claro. Entendo que Poio vive unha transformación que é innegable, decir, esta transformación tampouco é froito da casualidade. Creo que estamos falando e responde a un modelo de concello que tuvemos moi claro. Creo que somos un concello cada vez máis dinámico, con máis oportunidades, e creo que se mellorou moitísimo os servicios deste concello. No epígrafe dos investimentos, Moldés asegurou que o concello ten executadas ou en marcha actuacións cun valor próximo aos 70 millóns de euros, grazas ás achegas de outras administracións. Destacou proxectos como a transformación da PO 308 entre a Barca e o Casal de Ferreiros, os investimentos asociados ao novo contrato da auga, os tanques de tormentas da Seca e Saíñas ou o futuro polígono industrial de Fraga Moreira. Nada do que está acontecendo en Poio é unha casualidade, as cousas non saen por casualidade. Creo que as claves son a estabilidade institucional, un único goberno, un único alcalde, un único presuposto. Creo que se xera confianza, creo que hai ambición por ofrecer o mellor á veciñanza e, sobre todo, creo que temos un proxecto claro. Un movimento que, segundo o alcalde, repercute tamén a hora de facer de Poio un lugar máis atractivo para vivir, traballar, emprender e investir. Ademais, Moldés comprometeuse a manter a mesma folla de ruta de cara ao final de mandato. Despois de 3 anos, creo que Poio avanza con paso firme. Temos máis proxectos, máis investimentos, máis actividade económica, máis emprego e máis oportunidades. Somos un goberno ambicioso e inconformista e seguimos traballando en executar proxectos. Nós temos claro unha cousa, é dicir, a nós non nos preocupa que falte un ano para as eleccións. A nós nos preocupa que as actuacións que se fagan sexan de calidade e sexan estratégicas. O incremento dos recursos destinados aos servizos sociais, a posta en marcha da unidade de atención temperá, o aumento das axudas á conciliación familiar, os programas de formación para persoas desempregadas e as medidas de apoio aos sectores produtivos do municipio son outras das intervencións que salientou o alcalde de Poio. Máis de 1.200 persoas utilizaron o servizo da liña Conecta Rural nos 2 meses que leva en funcionamento. Segundo datos da Deputación de Pontevedra, no mes de maio foron 600 persoas as que se beneficiaron de algunha das 3 liñas de autobús entre o Campo Lameiro, Moraña e Portas, posta en marcha pola Deputación de Pontevedra. 3 liñas de transporte público totalmente gratuitas, operativas os días laborables para afrontar o reto demográfico. Un problema que nos ocupa, nos preocupa, que estamos desde todos os ámbitos, porque entendemos que é transversal, dando solucións aos veciños e as veciñas, vivan onde vivan, unha iniciativa, outro máis que é un éxito. Primeiro, na súa valoración. Aquí conseguimos unha subvención de medio millón de euros, dentro dun marco onde competíamos con todo España. Esta iniciativa foi valorada entre as 100 mellores. E segundo, pola resposta da cidadanía, cun crecemento sostible. O servizo estreouse na segunda quincena de abril con 300 pasaxeiros que se duplicaron durante maio para chegar a máis de 600 usuarios. Nos primeiros días de xuño, o servizo xa acumula preto de 300 usuarios máis, con datos ata o 8 de xuño no caso das liñas do Campo Lameiro e Moraña e ata o 11 de xuño para a liña de Portas. Deste xeito, os veciños destes municipios poden realizar traxectos dentro do seu concello ou chegar a emprazamentos como o Hospital do Montecelo, os xulgados da Parda e sedes administrativas como a da Xunta ou a da Deputación de Pontevedra. Ademais, este servizo tamén está a ser empregado por nenos e mozos que se desprazan aos seus centros de ensino ou ao campus universitario pontevedrés. O proxecto está financiado de xeito íntegro pola Administración Provincial e deseñado en colaboración cos 3 concellos implicados e a Xunta. Poden consultarse as rutas e horarios na web da Deputación e en bus.gal. Cambiamos de asunto. A Xunta pon en marcha antes de que remate este ano a nova estrategia de prevención contra o desperdicio alimentario. A iniciativa incluirá un manifesto contra o desperdicio ao que poderán adherirse empresas que contarán cun selo de garantía. Unha das que optan a facerse con ese distintivo é Kiwi Atlántico. A empresa, sentada en Ribadumia, está a desenvolver un proxecto pro aproveitamento de produtos coa súa transformación en snacks saudables.
En cuestión de meses, Kiwi Atlántico, con base en Ribadumia, lanzará ao mercado a súa liña de produtos liofilizados creados con froita que noutro contexto sería desperdiciada. Este é un exemplo de boas prácticas para poñerlle couto ao desperdicio alimentario. Nesa liña, a Xunta está a traballar na nova estrategia de prevención de perdas e loita contra o desperdicio alimentario en Galicia. Para iso, vamos a lanzar unha estrategia en varios eidos. Neste caso, as empresas que reduzan ese desperdicio, vamos a concederlles un selo, ese selo de sostenibilidade e de cuidado para co medio ambiente e contra o desperdicio. A estrategia inclúe outras iniciativas. Unha das máis salientables é a posta a disposición dos produtores dunha plataforma web na cal poñer á venda aqueles excedentes ou produtos imperfectos que non conseguiron vender nas canles habituais. Para que os produtores poidan poñer a disposición en primeira instancia de comedores públicos, de comedores colectivos, eses produtos que non teñen saída nos lineais dos supermercados, por non ser tan bonitos como os exixidos, e poidan ter esa vida, son produtos de excelente calidade. No caso de Kiwi Atlántico, o aproveitamento de produtos comeza no campo con clasificacións por curta, media ou longa duración. Agora dan un paso máis coa nova planta de liofilizado para a creación dos snacks. Para todo ese produto que xa non pode ir aos canales de venda convencionais de supermercados, poderlle dar aproveitar o 100% do produto mediante snacks saludables que teñen un tempo, unha vida útil moi alta para aproveitar totalmente o produto, non? O alcalde de Ribadumia salienta o alcance deste proxecto que dá pulo ao medio rural e xera riqueza na zona. O sector primario sempre sufreu a veces eses desperdicios entre comillas, e a posta en valor, ou crear ese valor añadido, eu creo que vai ser un éxito rotundo precisamente no que é a agricultura, no que é o medio rural, non? Por lo tanto, felicitar por suposto a Kiwi Atlántico e a todo o seu equipo por ser tan innovadores. A previsión da compañía é introducir os paquetes de petiscos no mercado nos vindeiros meses, incorporándoos a máquinas expendedoras. A Mancomunidade Barbanza Arousa celebrou este xoves en Madrid unha presentación do destino dirixida a profesionais do sector do turismo. No encontro, que asistiron os alcaldes dos 4 concellos que integran a entidade, participaron unhas 30 axencias de viaxes que puideron coñecer a oferta e os paquetes turísticos creados ao redor do destino. O presidente da Mancomunidade, José Carlos Vidal, destacou na súa intervención os valores que converten a comarca nun destino singular, ideal pros viaxeiros que buscan experiencias auténticas, sostibles e de calidade. Ademais da súa riqueza paisaxística e cultural, referiuse á calidade da súa gastronomía. A cita concluiu cunha cata dos viños da indicación xeográfica protexida Barbanza e Iria. Esta iniciativa enmárcase no convenio da Mancomunidade coa Axencia Galega de Turismo. Cambiamos de asunto. O Concello de Lousame ampliou ata 60 as prazas do Concilia de Verán ante a alta demanda de solicitudes rexistradas. A este respecto, o BNG xa advertira da necesidade de incrementar o cupo ante a inquedanza de algunhas familias coas que mantiveran unha reunión. Entre as principais suxestións dos usuarios destaca tamén a necesidade de ampliar o horario e poñer en marcha un servizo de madrugadores a partir das 7:30 da mañá para facilitar a conciliación real. Por último, os nacionalistas critican a decisión do Goberno de limitar o servizo a nenos empadroados no Concello sen ter en conta o alumnado que estuda nos centros educativos do municipio pero que reside noutras localidades. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos os detalles da programación da Ruada das Gotas en Ribadumia e tamén toda a programación que teñen preparada en Meaño para celebrar os 25 anos da súa Festa do Viño. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. 20 alumnos iniciaron este venres a súa formación no Obradoiro de Emprego de Boiro. Durante 9 meses impartiránse os módulos de carpintería e xestión forestal a través dun programa teórico-práctico que lles permitirá obter un certificado de profesionalidade. A Xunta inviste neste programa preto de €500.000.
A quinta edición do Obradoiro de Emprego Torre Goiáns de Boiro iniciou hoxe a súa andadura. A delegada territorial da Xunta na Coruña e o alcalde de Boiro saudaron os 20 alumnos que durante 9 meses formaránse nas modalidades de forestal e carpintería, dúas especialidades cunha alta demanda de profesionais. Un ano máis xa van cinco edicións deste Obradoiro e a verdade, pois bueno, non só estamos formando a rapaces, sino tamén que estamos actuando sobre profesións que teñen moita demanda, non? Estou falando po caso de carpintería, non? Todos sabemos como está o sector de carpintería con unha falta de mano de obra moi acuciante e, bueno, con esta formación financiada pola Xunta de Galicia, pues podemos cubrir esa escasez de man de obra e que podan traballar. Tamén é verdad que non só están formándose na parte teórica e práctica, sino tamén que están recibindo, pois eso, un salario durante estes 9 meses e aparte, pois alén que a titulación oficial correspondiente. Ademais desta formación que lle permitirá obter un certificado de profesionalidade, os alumnos contribuirán á mellora da contorna cos traballos prácticos relacionados con tarefas de prevención de incendios e conservación do camiño a orixe, no caso do módulo forestal, ou a creación de pasarelas de acceso ás praias e instalación de mobiliario e outros elementos nos centros sociais do municipio no que respecta aos alumnos de carpintería. Non só con a formación que levan e, como decíamos, na parte práctica, que van a dar tamén un beneficio para a sociedade, neste caso, neste concello, porque as prácticas que van a ser por unha banda, no caso da especialidade de forestal e silvicultura, limpando esas franxas secundarias que hai que limpar, e por outra banda, pues tamén limpando pues o que é o camiño de orixe, onde tamén van a actuar. E despois, por outra banda, na parte de carpintería, onde se va a traballar pues no que son na señalización, na cartelería, nas pasarelas dunhas praias, é dicir, que al final tamén eles van a ver, bueno, que están facendo un traballo que vai a invertir pues no propio pobo e que entendemos que eso é satisfacción. A Consellería de Emprego destinou preto de 470.000 euros para a posta en marcha deste obradoiro, que xunto cos outros 3 que se están a desenvolver na comarca do Barbanza suporán un investimento próximo aos 2 millóns de euros por parte da Xunta. E o Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés clausurou este venres o seu curso de impresión 3D multicor con intelixencia artificial, unha das accións formativas máis innovadoras desta edición. Foron 8 os alumnos os que participaron nesta iniciativa que nos seus 10 anos de traxectoria foi adaptándose ás novidades tecnolóxicas. Vemos materias como diseño 3D, desde programas más simples a programas profesionales como Fusion 360. También vemos, por supuesto, cómo manejarnos con las impresoras 3D, cómo imprimir en diferentes materiales y diferentes tipos de impresoras. Vemos pues algo que llevamos haciendo estos últimos años y que nos parece muy interesante, como la creación de moldes, porque a veces, bueno, pues tenemos piezas que con las impresoras 3D pues digamos que no tenemos el material adecuado que queremos usar o las características. Y bueno, por supuesto, cómo crear piezas con inteligencia artificial, respetando por supuesto los derechos de autor y respetando, bueno, pues la propiedad intelectual. Yo vengo del mundo de la informática, soy desarrollador de Big Data desde hace más de 5 años. Y esta formación por lo que me ha enseñado es a trabajar con impresoras 3D, a diseñar en 3D. Me ha gustado tanto que próximamente compraré una impresora 3D para uso personal en casa y mi intención es seguir avanzando un poquito más, informándome un poquito más de todo este asunto de la impresión 3D. Vengo ya de cursos de modelado 3D y de animación y ya tenía una impresora 3D previa y ya conocía las bases, así que venir aquí y especializarme un poquito más pues ha estado bien. O curso tivo unha duración de 80 horas. O obxectivo foi proporcionar ao alumnado os coñecementos técnicos e o tempo fomentar a súa creatividade e a innovación. Habilidades que, explican dende a Mancomunidade, permiten aos participantes estar mellor preparados para integrarse no mercado laboral. A 4 meses de finalizar o Plan Integrado de Emprego, dende a entidade comarcal fan un balance moi positivo. Actualmente hai 60 candidatos traballando, superando o obxectivo de conseguir o 45% de inserción laboral. Ademais, xestionáronse máis de 1.200 ofertas e 42 candidatos realizaron prácticas en empresas. Tamén se asinaron 25 novos convenios de colaboración con empresas de diferentes sectores. A intención dende a Mancomunidade é publicar a convocatoria para o novo programa integrado o vindeiro mes de xullo.
Máis cousas, a xogadora de fútbol praia Andrea Mirón, a empresa Edigal, a asociación Xoga, a investigadora Rosario García, o comisario de arte Antón Castro e a activista Amalia Bóveda recolleron este xoves á noite os seus premios pontevedreses, os galardóns que anualmente entrega o Diario de Pontevedra. Un xeito de recoñecer a súa actividade e traxectoria. O acto desenvolveuse no auditorio de a Fundación, en el participaron unhas 500 persoas. O auditorio da Fundación en Pontevedra volveu encharse onte para recoñecer a 6 dos seus veciños. O Diario de Pontevedra celebrou unha nova edición dos premios pontevedreses cunha gala encabezada polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Moitísimas gracias a todos eles, moitísimas gracias polo seu traballo, gracias ao Diario de Pontevedra, ao grupo El Progreso, por seguir facendo o seu labor diario, por querer recoñecer unha vez ao ano os pontevedreses e as pontevedresas, as institucións que nos fan sentir orgullosos e que fan pensar que hai moitas cousas que merecen a pena. Con estes galardóns, o xornal Pontevedrés recoñeceu a actividade e traxectoria de media dúcia de pontevedreses. Os escollidos este ano foron a xogadora de fútbol praia Andrea Mirón, a empresa Edigal, a asociación Xoga, a investigadora Rosario García, o comisario de arte Antón Castro e a activista Amalia Bóveda. A obriga de non esquecer nunca o que pasou non pode justificar nunca o empeño de algúns en vivir sempre permanentemente enfrentados. Por tanto, o seu exemplo, a súa loita en non baixar nunca os brazos para que non se esquecera o que lle pasou ao seu pai, creo que resume moi ben a concordia na que queremos vivir os galegos e ese sentidiño que queremos aplicarlle a moitas cousas para estar libre aquí, afortunadamente, de cousas que estamos vendo noutro. Os premiados foron os protagonistas do evento que se desenvolveu ante medio milleiro de persoas. A Confraría da Guiño vende ofrecer un recoñecemento a Miguel Abraldes, autor da maqueta dunha adorna conmemorativa do centenario de entidade. O obxectivo desta homenaxe é recoñecer a súa fonda vinculación co pósito do que formou parte non só como socio, senón tamén como membro da Xunta Xeral. En tan só 10 días, Miguel Abraldes foi quen de elaborar unha das máis importantes insignias conmemorativas da Confraría da Guiño. Horas e horas de dedicación e unhas mans privilexiadas conseguiron crear esta maqueta artesanal dunha adorna que se converteu en todo un símbolo para a Confraría. Cando foi do centenario, vin o patrón maior no medio de comunicación, pero claro, tiña un problema, o tempo, que é a cousa máis complicada que temos. E dixo, bueno, tiño 10 días, non me vou quedar cas mans paradas, e quero aportar o meu granxiño de área para o centenario. E pensei nunha maqueta, pois, dunha adorna, porque a adorna é o que di o patrón maior, non? É a nai de todas as embarcacións. E claro, na fixe moi pequena, fixe un pouquinho máis grande do normal, que mide 80 centímetros, e dixo, bueno, pois, vámonos a poñer a ello. O tempo foi moi susto, pero sí que me dou tempo. Para agradecerlle a súa contribución, o patrón maior fíxolle entrega dunha escultura conmemorativa en sinal de gratitude pola súa colaboración coa Confraría, da que formou parte durante moitos anos tanto como socio como representante na Xunta Xeral. Para nós significa moitísimo non por o detalle en sí, sino porque tamén leva a empresa, aí como podedes ver na vela, leva a empresa o que é o logo da nosa Confraría novo, non? Desde que foi a hora do centenario, que aí onde indica se ve que é unha adorna, non é unha adorna, pois non está posta por capricho, está posta porque xente como a min, pois empezou nunha adorna ao mar de rapaz, para nós é insignia daqui desta cofradía, como de outras cofradías daqui de Galicia, pero nós, mirando a nosa, é unha insignia, foi onde se empezou, traballando cas dornas a calquer tipo de oficio, a todas as artes, é algo que nos ven á cabeza e venos ao corazón de que é algo que lle queremos adorna. Entonces, claro, para nós é moi significante o detalle que tuvo Miguel con nós. Ademais deso, pois un otorgamento tamén debido a que tamén estuvo na nosa cofradía, agora non está, pero está ahora de jubilado, pero bueno, estuvo na nosa cofradía, estuvo representando a nosa cofradía na Xunta Xeral da cofradía, estuvo traballando tamén como traballador na nosa cofradía, ca súa embarcación, e nós queremos que é de sobra de abondo para poder, ten os méritos de sobra para poder darlle isto. O patrón maior animou a veciñanza a pasar pola sede da entidade para apreciar a beleza da maqueta, que xunto con outras moitas pezas artesanais e documentos históricos formará parte da colección permanente da futura sala de exposicións Opósito.
Xa se marcha o mes da diversidade en Ribadumia. O acto central da programación terá lugar na fin de semana do 20 e 21 de xuño coa Ruada das Gotas. Trátase dun evento que acada xa a súa 8ª edición e que non deixa de medrar. Co obxectivo de reivindicar a diversidade LGTBI máis dende o rural, a organización preparou multitude de actos que buscan sensibilizar e darlle visibilidade á diversidade afectiva e sexual. Na parte musical salientan actuacións como a de Sheila Patricia, o Xoán ou El Nido, entre outras propostas. Este ano, ademais, será unha edición moi especial para Canal Rías Baixas. A bandeira da diversidade xa ondea na fachada da Casa do Concello de Ribadumia. Con ela ábrese no municipio un intenso mes na defensa da visibilidade do colectivo LGTBI+, tamén no ámbito rural. Detrás desta iniciativa está un ano máis a Asociación Gotas, que por 8º ano deseñou unha programación que inclúe propostas festivas, pero tamén actividades no eido da educación e a cultura. Desde que creamos a asociación, plantexamos un obxectivo que era visibilizar e naturalizar o colectivo LGBTIQ+ no rural para que ninguén se teña que ir de Ribadumia para vivir a súa vida en libertad. Creemos que en Ribadumia, refirme con este traballo que estamos facendo, creo que estamos generando valores, derribando estereotipos. Ao longo deste mes organizarán obradoiros e contacontos nos centros educativos do municipio. Con todo, o acto central terá lugar na fin de semana do 20 e 21 de xuño coa Ruada das Gotas. A música será un dos grandes ingredientes, destacando as actuacións de Sheila Patricia, o Xoán, El Nido, Mari Carme ou Señora DJ. Temos a grandes artistas un ano máis, vale, que nos van a traer, por sobre todo, música de aquí, música tradicional, fusionada con outros ritmos tamén, que eso tamén gusta moito pois aos nosos asistentes. Na xornada do sábado, outro dos momentos máis agardados é o xantar diverso. Quizás se xeneran os vínculos máis importantes tamén para a Ruada, onde nacen novas amizades, novos lazos, comunicación, donde, bueno, pois a xente se abre máis, sobre todo, pois eso, un momento de convivencia. Toda a xente que veu a comida pois sole repetir. Antes dese xantar terá lugar a lectura do manifesto. A continuación entregaránse os ovos dourados que ano pasado foron pro atardecer solidario da Quinta de San Amaro. Este recoñecemento que se vai realizar na Ruada das Gotas vamos a dar ao xornalista do Canal Rías Baixas, Daniel García Fernández. Vamos a decir por qué. Polo súa labor na comunicación local, contribuindo a integrar a diversidade no relato cotiá da comarca e favorecendo unha visión máis plural, inclusiva e representativa do rural. O Concello de Ribadumia colabora con Gotas nesta programación. O alcalde salienta o traballo feito nestes anos por parte do colectivo e todo o que aínda lles queda por facer. Temos ese compromiso e debemos de traballar, sobre todo, para fortalecer estes lazos, non? E ao mesmo tempo tamén facer unha sociedade, podemos dicir, máis xusta, non? Podemos dicir que ano tras ano se van consolidando un pouco estes obxectivos, queda moito por facer. Na parte institucional tamén contan co apoio da Xunta e da Deputación de Pontevedra. A Ruada das Gotas converte Ribadumia nun símbolo de diversidade e convivencia, nun lugar onde se reivindica algo tan sinxelo e tan importante como o dereito de cada persoa a ser quen é. Grazas ao seu compromiso e a súa implicación, Ribadumia convértese nun exemplo, como tamén dende o rural, se pode traballar pola visibilidade. A programación pecharase con dúas actividades máis, unha festa de clausura do mes da diversidade o día 26 e, por último, a presentación do servizo Quérote Máis en apoio á diversidade LGTBI+. Pois pola parte que me toca, moitas grazas por ese recoñecemento. Por suposto, e estaremos nesa fin de semana do 20 e 21 de xuño na Ruada das Gotas en Ribadumia. Seguimos, entretanto, con máis asuntos. Meaño vivirá unha edición moi especial da súa Festa do Viño. O evento celebra este ano os seus 25 anos, convertido nun referente para a promoción das adegas da zona e os seus produtos. Celebrarase os días 17, 18 e 19 de xullo. Nesta edición participarán 22 adegas. Inclúe distintas actuacións musicais, entre elas a da Orquestra Panorama. O comunicador Carlos Sobera será o encargado de dar o pregón. 22 adegas daranlle forma este ano a Festa do Viño de Meaño. O evento vive neste 2026 unha edición redonda coa celebración do seu 25 aniversario. Este venres, na súa presentación, o alcalde destacaba a evolución da festa, convertida agora nun gran escaparate pros adegueiros da zona. Eu creo que acertamos no formato que temos, que sempre decimos que é un formato con criterio, diferenciar as tres partes, digamos, da bodega, a zona da carpa onde están as bodegas, a zona de comida debaixo dos árbores e a zona musical en unha zona colindante. Ese é un formato que tiñamos
tiñamos en mente, que queríamos ejecutar e creo que está saindo moi ben. Cada ano se vai incrementando e que se está consolidando. A Festa do Viño vaise celebrar os días 17, 18 e 19 de xullo. O rexedor fai un chamamento a veciños e visitantes a apoiar o sector do que viven moitas familias no municipio. O concello con maior número de bodegas formato pequeno, formato mediano, formato grande e tamén quizáis o concello con maior número de viticultores e quizáis tamén o concello con maior número de superficie dedicado a viticultura. Mais aló do viño, un dos grandes reclamos é a programación musical ao longo das 3 xornadas. Tamén a destacar o pregoeiro desta edición, o televisivo Carlos Sobera. A programación musical para o viernes sería o Grupo Asia e o Grupo América, para o sábado sería a banda de música coa verbena sinfónica e a orquesta Cinema, e para o domingo teríamos a orquesta Panorama. Pregoeiro, este ano vendrá de pregoeiro Carlos Sobera, unha novedade, creo que é un bo pregoeiro. Como xa habitual, no marco da festa farase o nomeamento de preto dunha dúcia de cabaleiros. Nomeáronse cabaleiros, nomeáronse 8 e logo nomearemos posiblemente 3-4 máis, os de honor. Outra das novidades desta edición é a creación dun himno, unha peza musical coa que se pretende recoller a esencia de Meaño. E a Deputación de Pontevedra tende a man os organizadores do Surfing de Lérez. A Administración Provincial abre a porta a explorar vías de colaboración que faciliten a continuidade do Festival Pontevedrés. Recordemos que despois de 15 edicións, a cita celebra esta fin de semana a súa derradeira romaría na cidade. Eu, se se pudera, pois facer todo o posible para manter o Surfing Lérez, pois me gustaría. De feito, quero manter un encontro con eles para ver se esa decisión pudera ser reversible e dentro do marco de axudas no que nos movemos aquí na Deputación, que, oye, que nós, os festivais, os apoiamos. Para quen promove? Pois eu entendo, pero falo de festivais, falo das escolas de música, falo de asociacións, toda a axuda é pouca, pero, oye, polo noso grande área, que non se perda. E a 14ª edición do programa Ludieduca chegou á súa fin cunha gran festa de clausura en Boiro. Os nenos e nenas de terceiro de primaria de todos os colexios de Boiro e a Pobra participaron nesta iniciativa de educación en valores que promoven Gealsa e a Cruz Vermella. Preto de 200 escolares da Pobra e Boiro participaron esta mañá na festa de clausura do programa Ludieduca que dende hai 14 anos promove Gealsa en colaboración coa Cruz Vermella. Llevamos desde 2012 colaborando con Cruz Roja para que niños y niñas reciban una educación práctica y divertida en valores esenciales como la cooperación, la igualdad, la inclusión. Esta actividad de este año de fin de curso es el perfecto ejemplo de un aprendizaje útil para la vida. Van a aprender cómo mantener la calma en situaciones de emergencia, saber pedir ayuda, conocer el 112 y sobre todo valorar y respetar todos estos organismos que trabajan para nosotros para mantener nuestra protección. Os pequenos tiveron ocasión de coñecer de preto como funcionan os servizos de emerxencia coa exhibición de Protección Civil, Policía Local, Garda Civil e Bombeiros que despregaron os seus medios na Praza da Boqueira da Negral. Hoxe fixemos unha exposición de medios donde, temos aquí a Garda Civil, temos a Protección Civil, Bombeiros, diversos departamentos da Guardia Civil, está o helicóptero, está a Seprona, está a Guardia Civil de Tráfico, temos varios para que os pequenos teñan un pouquiño de conciencia do tema de emergencias prácticamente en todo o conxunto. Dende o Concello de Boiro quixeron apoiar tamén esta iniciativa que busca camiñar cara unha sociedade máis solidaria e inclusiva a través da educación en valores. Nos estamos encantados de poder colaborar e poñer ese graniño de area e sobre todo na importancia dos valores para a vida que lle enseñan dende Cruz Vermella. Hoxe teñen unha actividade moi especial que eu creo que lles vai a encantar, a parte de divertirse e de poder achegarse aos corpos de seguridade que hoxe están aquí representados todos e poder velos dunha maneira cercana, pois eu creo que van a aprender. Meis prepárase para vivir o grande a eclipse solar total do vindeiro 12 de agosto. O Concello acaba de facerse con 500 lentes para repartir entre o alumnado dos centros educativos do municipio. Vanse repartir nos distintos colexios antes de que remate o curso. Ademais, o municipio recibirá outras 60 unidades por parte da Deputación. A veciñanza en xeral tamén poderá facerse con algún destes lentes, con aqueles que non se acaben repartindo entre o alumnado. Iránse entregando por orde de entrada de solicitude. O Concello marca para este evento histórico 2 puntos de referencia, o Monte Castrobe e o miradoiro do Monte da Bandeira en San Martiño.
Propuxemos 2 lugares de referencia, un é o mirador do Monte Castrobe e o outro é o mirador da Bandeira, do Monte da Bandeira na parroquia de San Martiño. Así que primeiro queremos convidar pois a todas as persoas que, bueno, a todas as familias que acudan cos seus fillos a estes 2 miradores a presenciar o eclipse. Cando recibamos, o que o Concello comprou 500 gafas. As sobrantes se van a repartir entre as persoas que o vayan solicitando e cando pois recibamos as gafas que tamén nos vai a ceder a Diputación. Pois coa eclipse solar do 12 de agosto rematamos por hoxe, por esta semana, o Tempo das Novas. A información continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasen boa fin de semana.